Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía madre se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. O primeiro paso da nosa autonomía persoal é a ruptura do cordón umbilical que nos ata a nosa nai, de onde nos ven a vida. Daquele importante momento nunca somos conscientes e ninguén pode lembralo. O segundo paso no noso camiño de liberdade é a entrada na escola, onde comezamos a longa aprendizaxe de ser nós mesmos e de vivir cos demais, convivir. Esta aprendizaxe da escola non a esqueceremos nunca. Fun afortunado porque eu fun á escola republicana. Pois xogábamos xa pelota, algo que tiñamos por aí de trapo. Pero como é posible? Rapazas e rapaces facendo deporte xuntos? Fun á escola hasta os 10 anos. Eu non sei, xa tería 8 anos ou máis cando empecé a escola. E para iso iba a chegar 2 veces na semana. Porque eu era a máis nova. E sempre me decían: ti tens que ir talogando, tens que traballar, que encanto os outros van á escola, que te quedes máis tempo para ir á escola. Para labrar o millo, para agradar, para carnizar, para facer todas esas cousas. E os rapaces íbamos para esas cousas. Fun, poucos días, uns 7 días. Teño chorado moito por non me deixaran ir á escola. Hoxe non pode decir que hai que ir ao campo, hai que traballar. E se un día chovía, íbamos. Se chovía, pois íbamos con unha bolsa, con unha chaqueta bella do pai ou un saco na cabeza. Non había tal paraguas, non había tal cousa ninguna, nada máis que era así. E tiñan que estar esperando iso, que pasara a nube para botar unha carreira, para chegar á escola o máis seco posible, e con suerte que non te collera a neboeira aquela, claro. Claro, todo estaba encharcado de auga, de lama e de todo, e tíamos que andar por derriba das paredes. E ás veces caíamos para baixo. Eso é, e todos nos enfrascábamos de agua e de que chegábamos mollados á escola. E dicía o maestro: a ver, como vianos te así mojado, porque caí no camiño. Venga, unha patadiña ou unha cachuada e veña xente sostí ali. A escola era realmente deplorable porque estaba nun local privado. E como non pagaban demasiado ben, ou mellor, non pagaban, pois estábamos todos tiritando de frío. Con un solo de terra, con as mesas daquel tempo. E non era moi lujosa tampouco, claro, naturalmente. Había bancos. E había unhas mesas con uns cousos, uns cinteiros. Tiñen ali dous cousiños para mollala con tinta, para mollala as plumas. Que ahora canto papel se estropea, pero aquela, como había que aproveitar as libretas, máis as pizarras, porque non había papel. Teño que decir que, nalgúnha medida, fun afortunado, porque eu fun á escola republicana. O que pasa que na escola republicana só fixen os palotes. No tempo da República había unha bandera, había a seña da República, non? Era unha bandera tricolor, era rojo, amarillo e morado. E había a República representaba por unha muller, e un león rompendo as cadenas que nos oprimían, como suele decirse. O sea, quería decir un león de libertad. Eu, que fixen os palotes e soletreei os primeiros textos na escola republicana, e que a miña primeira canción política é que viva Lenin, que viva Carlos Marx, o día 25 ou 26 ou 27 de xullo volvo á escola e atópome con mestres distintos e con libros distintos, e as mostras que hai que facer
as mostras de caligrafía, en vez de mostras como UHP, Uníos Hermanos Proletarios, que eu escribí antes do 18 de xullo, son Francisco Franco, caudillo de España por la gracia de Dios. Meu pai non quería un colexio de monxas. Non lle gustaba a educación que daban as monxas a as raparigas e aos nenos, en fin, en xeral. Co cal comenzou o colexio alemán nun piso de Vigo, unha planta perto da Alameda, con pouca xente. Entón falou, meteronme ali, eu estive absolutamente encantada. É dicir, ir ao colexio, que para moitos nenos naquela época era unha traxedia, para min foi unha bendición, era unha maravilla. A xente era fenomenal, os profesores intelixentes, as clases tan interesantes que eu, que non había que volver pola tarde, tiñamos clase de 8 da mañá ás 2 da tarde, eu ia todas as tardes. Doa, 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 costureira, oa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Eran dúas escolas. Outros nenos eran os nenos no outro sitio e nós as rapazas no outro lado. Yo creo que es interesante que se separen, que se tengan cosas aparte, las chicas por un lado y los niños por outro. Non había nenas aquí, había nas escolas de arriba do axuntamento. Eu recordei cando saíamos a facer gimnasia con uns shorts pequenos e unhas camisetas, as rapazas estaban noutro colexio, saían á terraza a mirar para nós, unha cousa inaudita, para non ser increíble. Es decir, estes rapazas están mirando o que non miran nunca, pero como é posible? Rapazas e rapaces facendo deporte xuntos. O primeiro que había que facer cando chegábamos pola mañá non acordou era poñerse en fila e levantar a man e cantar a cara ao sol todos os días pola mañá, a máis salve bandera, que se sacaba a bandeira ali para fora. Como eran tiempos de que había que rezar moito, aunque fora sin ganas, pois para entrar sempre rezamos as 3 Ave Marías, ou entrábamos a Ave María Purísima para entrar na clase. Entrábamos todos así, buenos días, señor maestro, e el de pé por detrás da súa mesa hasta o último. Despois, así que estábamos acomodados, decíanos: ala, a trabajar. Falábanos en castellano, sempre nos falou en castellano. Aparte de que o galego era o lenguaxe dos pobres, dos ignorantes, tal, proscrito totalmente, non se le ocurriría a ninguén. Eu nunca supen falar castellano, se me descoido. Cantar canto en castellano, pero do resto, na máis. A saída, tiñamos que poñernos de pé, facer o saúdo romano, esa cousa triste que se impuxo nos primeiros anos da posguerra franquista, e cantar Franco, Franco, que cara máis simpática me pone usted, parece un requeté. Doa, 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 costureira, oa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. No recreo brincábamos. No recreo era allí na calle, era facer todo na calle, porque non había cousa ninguna. Pasábamos moi ben porque nós levábamos pan blanco e elas traían broa. Ai, sí. E nos cambiábamos o pan da broa polo pan blanco. Xa eran as morlanas de bar. A min traíame un pan duro, xa non traía corteza, só era amigas. E cambiábamos por aquel molete que levaba eu, que non había moito, pero bueno, ainda menos mal. E elas traían un trozo da bruna, aquel que non a comía nadie, pero a mí comía, gustábame. Como estaba acostumbrada a comer molete. É que a broa era moi rica. Era rica, pero que ela era esclava de todo, non debía de levar máis que micho. Outra ainda leva centeno, pero esa nada. Cando viña a casa por un cacho de pan, que entón non había chocolate. Levamos un cacho de pan, comíamos. E viña comendo onza de chocolate, e viña lambendo así. Levaba 2 horas comer un onza de chocolate. A mí tanta raiva me dá, porque eu non o tiña. Tiraba yo no suelo, pisaba, e dicía, como eu agora? Xogos, por favor,
nin pouco, nin moito. Non había xogos para nada. Se iba unha pelotiña. Bueno, xogábamos a pelota, algo que tiñamos por aí de trapo, con un tanque, con calquer cousa xogábamos a pelota, porque non había moito, non. Non tiñamos unha muñeca. No, a nosa vida foi moi triste. As nenas facían as monecas de trapo, poñíanlle unhas pelucas coas lãs e con figos que lle daban e con pedazos de tela. En fin, todo era imaginativo. No tempo do trompo xogábamos ao trompo, xogábamos ao juar. Os que éramos máis pequenos xogábamos ali nunhas escaleiras que había para subir á iglesia, cunha pedra, a raia pedra, se chamaba, e co pé dereito, dándolle a pedra, e o outro no aire. No inverno que iba frío, non había máis que aquelas dúas combas para saltar, que non che tocaba nunca, poñías en fila, nunca che tocaba, chegabas ali, enganchabanche as pernas, porque íbamos cheos de frío, enganchábache a perna, ala, xa, como perdías, che seguías de largo. E a veces viñan os de baixo, para se meter co os de riba. Empezaban de pedras, pero non con mal gusto, non era peleados. Roubar botós. Iso tamén teño moi marcado, digo eu, pobre de nós as que fixemos, porque xogamos e había que tiña 100 botós, 200, pero había uns botós que eran de nácar deste tamaño, que levaban os, non había aquí xente pudiente, había pouca, pero os que eran un pouco pudientes levaban unha chaqueta de felpa preciosa con botós de nácar blanco. Estábamos, xa viñan aquí á misa, que era costumbre de vir á misa sempre, e xa avisaron, oye, vai un con botós de nácar. E xa entraban 2 ou 3 e cunha guillé cortabanlle o fío dos botós e deixábamos algo sin botós. E depois metíamonos un pouco con as rapazas tamén. As rapazas ainda bueno, se éramos un pouco máis dóciles, pero os rapazes facían mal e facían bueno.